Hoxe tamén queremos falarlles da importancia da tradición oral. Grazas a ela podemos conservar moitas historias importantes dos nosos ancestros. Esta semana nos estivemos na Vila de Redes coa educadora e narradora oral Vero Rilo. Tamén puidemos coñecer dúas persoas dali coas que a verdade que dá gusto falar. Na agrupación instrutiva de Redes e Camouco estivemos cos nenos do Colexio As Mirandas de Ares. Visitamos o lavadoiro e alí escoitamos a educadora e narradora oral Vero Rilo. Con historias das lavandeiras e mapas do tesouro, os nenos estaban abraiados. A idea é facer un mapa dos tesouros daqui do Concello de Ares con todas as lendas que temos, como a Cova dos Mouros e moitos lugares máis. Quixemos arrancar dende aquí, dende a tenencia e dende o lavadoiro que tantas historias guardou e transmitiu durante o tempo. E en base a iso, pois, trouxemos as crianzas aquí para motivar, iniciar o proxecto e traer pequenos petiscos de tradición, desde os arrolos que bichedes, até pequenos xoguiños de dedos, todos se manteñen vivos aquí nesta zona ou polo menos na miña contorna. Nada, é un traballo pois, para que continúen vivas e poidamos entender a vida e guardar os tesouros. E que conto para poñer voz a todas aquelas que non a tiveron voz e nome, sobre todo por iso. Despois no Porto de Redes escoitamos moi atentos as bonitas historias de Filá. Neste pobo somos todos parentes. Todos, con más ou menos grado, todos somos parentes. Cando era pequeniña, miña mãe estaba sentada nunha silla, miña mãe era de reírse, Ernesto viña facer entrevistas e contaba a súa manera. Entón, para saberle, iso era unha novedad. E traíamos nenos, pasaban por caixa e cobraba por ver a abella. Entón, eu morri de risa, porque se vera foi sempre moi de amiga de cartos. Traía os cativos e dice, ora un e ora outro, cando me din conta que estaba vendendo a entrevista. Tamén estivemos moi pendentes das explicacións de Ernesto sobre a pesca con redes. Coño que esta actividade que están facendo os rapaces de Ares é unha actividade moi importante, porque nós, nas nosas vilas, tanto nas vilas do mar como nas vilas de terra dentro, hai aspectos que, se chegan á xuventude, a xuventude enraiza na terra, no coñecemento do seu entorno. Por eso, cando a mí me dixeron, oye, queres colaborar en este tema de que os cativos de Ares van a vir a redes, hai que facerles pois, alguna demostración de como se vivía na vila, como se pescaba, pois claro, eu me ofrecín porque creo que esta é a forma de que a nosa xuventude teña coñecementos do entorno no cal nace, vive e se desarrolla. Don Guillermo de Maniños, mucho le quiera Pierro, era unha de redes, unha rapaza, le manda que coma huevos e que tome biberón, porque estaba delgada. E a súa amiga Catalina, que tiene la misma falta, que los tome de pollina, a ver si la pone guapa. Redes, un fermoso pobo cun encanto moi especial, unha historia de emigrantes a Cuba e moitas anécdotas por descubrir.